Que me olvidei, eu xa sei que vos lo dicen a todos, creo. 4 pezas por grupo, vale? ¿Sí? Sí, pasaba algo raro, sí, que había unha que estaba medio mareada. Estábamos así, a ver se non pasa nada. Xa está, foi emoción. Non pasa nada, mamá, a nena está ben. É emoción, hombre, é emoción. Podemos subir as seguintes, aquí vamos por trozos. Estas eran as máis mozas, ahora van as que xa levan un pouco máis de tempo e logo suben as que levan menos tempo.
E completamos o grupo Carainas, cas que levan un pouquiño menos de tempo. E todas estas xuntas facemos o grupo Carainas, mas algunha que nos falta que está enferma. Necesitamos escenarios novos, porque neste pueblo hai moita nena que lle gusta cantar, que sí? Que xa non cabemos. A ver, non cabemos.